Atopei en Kogami pois unha axuda importantísima para poder mellorar en moitos aspectos da miña vida con todos os condicionantes que teño, non? No meu caso, non, de ter un accidente con lesión medular, pois aparte do aspecto psicolóxico e físico, está perdido casi todo. Pero, bueno, gracias á profesionalidade e o cariño que se lle pon ali, pois vamos superando moitas barreiras a nivel familiar e a nivel persoal. Eu, cando cheguei a Kogami, non andaba, non me poñía de pé, prácticamente, e a raíz pois ando os meus 60, 70, 80 metros con un andador, podo subir un escalón, baixar un escalón. Sí, a verdade que foi fundamental atopar a Kogami, sí. Gracias aos apoios dos profesionais cos que traballei en Kogami, pois pódome desenvolver eu e incluso, bueno, axudar a familia, porque, bueno, hai que lembrarse sempre dos cuidadores familiares tamén. A axuda de Kogami en ese sentido foi fundamental para que descansen un pouco máis eles tamén. Ademais, cando chego a casa, pois teño un baño non adaptado e Kogami en ese sentido, bueno, pois estuvo con nos, axudounos no proxecto de refacer o baño, entre outras cousas, non? Sí, bueno, sínteste asesorado e con coñecemento ademais, claro. Recordarlle a xente que existe Kogami e que non dubiden de pedir axuda a Kogami. Kogami, 35 anos avanzando contigo.